curso queremos representarvos esta historia para celebrar o Día da Muller que se titula A Princesa Rebelde. Había unha vez, nunha torre moi cercana ao lugar no que vives, unha princesa solitaria chamada Susana. Algún día o príncipe chegará, pero gustaríame que fose un aventureiro de verdade. Levas esperando tanto tempo que vas quedar sen alento e, ademais, xa estás morta de aburrimento. Moito levas ido e moito comprendido, pero o teu príncipe non dá parecidos. Nese intre xa desesperada, pareceu un príncipe como se un soño se tratara. Oh, princesa, perdoa unha flor, vengo de cariñoso protegerte un amor. Combatí e sempre gañei a tantos enemigos que hasta me asombrei. Manexa a súa espada con tanta valentía que sempre ao ver os inimigos fuxiron. Fabuloso, marchamos. Un pico de amor debería funcionar, así que espabila e pica xa. E así partiron no elegante consenso. Son libre, por fin. Sabedes que? Isto é o que eu chamo un final feliz. Pero entonces Susana descubriu algo que non lle gustou. A onde vamos, meu amor? Ao meu castelo, meu amor, no que seguimos, miña flor. Na torre encontrarás un lugar no teu honor. Pero eu quero montar a cabalo e andar por aí de arriba para baixo. O cabalo pecha os ollos espantado. Mala sorte, non esquezas o que aprendiche na escola de princesas. El é o da armadura, e ti o de vestidos de boa costura. Ti só o cabalo tes que cepillar, pois que nós, como irmãos, temos que loitar. Só na torre Susana laiaba. O meu príncipe é un soquete, non vale para nada. Pero entonces de súpeto salvou un celo. Un feroz dragón cunha mirada de xeo. Susana non se asustou nin saiu correndo. Unha boa idea surxiu con home. Escoitemos, señor dragón, apetecelle un pouco de té? Por suposto, encantado. Este maldito príncipe ten un amargado. A mí tamén, meu amigo. Ese maldito bribón teme cerrada neste torreón. Así pois, o dragón botou no seu nariz un pouco de spray e derribou a torre sin dicir ni máis. Princesa Susana, isto é dabondo. O príncipe volveu facendo un gran estrondo. Onde está a tua torre e o teu vestido? Ademais, Susana, comprendou, que fai no meu xardín este dragón? Estou despeinada, miña torre me arruina, pero teño decidido, voume ver o mundo co meu vestido. O dragón inspirou e con dous bufidos Deixou os pantalóns principescos de luz encendido. e a partir de entón os novos amigos recorreron o mundo ben unidos.